Unha nova edición de Ponte Andadas chega á cidade co fin de fomentar o deporte e tamén os diferentes espazos culturais e patrimoniais do concello. Un deles é, como sempre, promover na cidadanía hábitos de vida saudáveis a través de un exercicio físico moderado que todos e todas podemos facer. E tamén, por outro lado, como decía, coñecer e ir recoñecendo o noso entorno natural e patrimonial polo que vayamos percorrendo. Para inscribirse soamente hai que ser maior de 12 anos. Os interesados deberán realizar a súa inscripción a través do mail ponteandadas@gmail.com ou directamente na Casa da Luz de 11 a 12:30 da mañá. Os que queiran realizar as 6 andainas poderán inscribirse por 8 euros. Os que desexen realizar algunha puntual, o prezo será de 2 euros per persoa. Todo co fin de asegurar a participación e tamén de pagar o seguro. Buscamos un tipo de actividade asequible a todas as idades, tanto persoas maiores como unha actividade familiar que vayan os nenos acompañando os pais e por outra banda, xente que ten unha vida sedentaria, intentar, como decimos nós, levantalos do sofá, non? Movelos e que fagan algo que aparte de un componente deportivo, teña tamén unha parte social, non? Trátase de 6 circuitos que percorrerán a meirande parte das parroquias de Pontevedra. O que tratamos de facer é que este circuito de andainas, leválo tamén un pouco ás parroquias. É dicir, se despois vedes aquí as parroquias que tocamos, realmente case todo o municipio, é dicir, desde o Pontillón do Castro, Cerponzóns, Ponte Sampaio, Lago de Castiñeira Salcedo, Foxo do Lobo Bora, a Fracha Canicouba e a Senda do Lérez Bora, non? É dicir, tratamos de cubrir a maior parte do concello. O do Pontillón do Castro Cerponzón será 11 de marzo, o de Ponte Sampaio o 15 de abril, o de Lago de Castiñeiras o 13 de maio, o de Foxo do Lobo o 9 de setembro, o da Serra da Fracha o 7 de outubro e a derradeira andaina será o 4 de novembro na Senda do Lérez.